Esta fin de semana elixeuse o novo presidente da Asociación Rapa das Vestas, tras unha votación veciñal. Pepe Paz é xa oficialmente o presidente da Asociación Rapa das Vestas. O novo dirixente accedeu ao seu cargo tras unha votación veciñal na que se decidiu o modelo de organización da próxima edición dunha festa recoñecida de interese turístico internacional. Os veciños de Sabucedo tiveron que decidir entre regresar ao modelo presidencialista, no que un dirixente e a súa directiva son os encargados de organizar os festexos, ou continuar cunha dirección mediante grupos de traballo, modelo que se seguiu este ano e no que non existe unha cabeza visible. Finalmente, a primeira opción foi elexida polos veciños, con 26 votos a favor, polos 18 da segunda alternativa. Unha vez dilucidado este punto, a Rapa das Vestas quedou en mans de Pepe Paz, home que saleu elixido na última votación como presidente da asociación. O dirixente, sen embargo, pedira un tempo para sopesar se aceptaba ou non o cargo, motivo polo que a última edición da festa se tivo que organizar en grupos de traballo. Nesta ocasión, sen embargo, Paz aceptou o reto de dirixir a asociación e a próxima edición da festa. O novo presidente recoñeceu que un factor que o impuxou a aceptar o cargo foi o gran apoio que recibiu ao longo das últimas semanas. Segundo explicou, para organizar a Rapa fai falla unha directiva amplia, xa que se trata dun traballo laborioso. Neste senso, o novo presidente presentou xa as persoas que formarán o seu grupo de dirixentes. César García, expresidente da Rapa, asumirá nesta ocasión o cargo de vicepresidente, mentres que o secretario será Rubén Díaz e a tesoreira Fátima Fernández. Paz conta ademais cunha amplia lista de vocais: Raúl Caramés, Nuria Díaz, Noemí Vázquez, Antonio Vázquez, Felipe Castro, Javier Ovelleiro, Borja Paz, Irio Ovelleiro e Tucho Caramés. O novo responsable da Rapa das Vestas explicou que, ademais das persoas que figuran dentro do seu grupo de directivos, se atopan outras que se mostraron dispostas a colaborar en todo o necesario na organización da festa. Mirando cara ao futuro, o novo presidente explicou que o seu primeiro obxectivo é poñerse ao día sobre os proxectos postos en marcha pola directiva salinte e ver como se están xestionando. Unha vez analizada a viabilidade destas iniciativas e os pasos a seguir para darles continuidade, iniciarase a planificación da Rapa das Vestas do 2010. Neste senso, Paz explicou que a súa intención é seguir unha línea continuista con respecto ao traballo dos últimos anos, xa que entende que a Rapa é unha festa que non precisa grandes cambios. Sen embargo, apuntou que cada directiva sempre busca introducir cousas novas para tentar mellorar.